Dicirvos que a exposición é a maneira que se nos ocorreu de conmemorar o 30 aniversario. A verdade é que 30 anos son moitos anos para resumir. É unha pena que hoxe non podamos ter aquí moitos materiais escritos da produción literaria e da produción ensaística do seminario. A verdade é que non pudo ser por razóns de tempo, pero probablemente podan estar en outra ocasión. Pero en estes 30 anos comprenderedes que existe xa unha importantísima produción literaria e ensaística, tamén documental, de moitas das reflexións e traballos que o Seminario Galego de Educación para a Paz veu producindo nestes anos. O anterior cantante dos Esquíos, Miguel Castro, que fixo 2 anos, o 23 de junio, que morreu, 32 anos, un gran amigo, gran compañero, tanto de fora como meu. E este tema pedíramos varias veces, porque nos coitara ensayar e tal, pero non tiña moi preparado, e xa vedes que non teño nada moi preparado, pero pedimos varias veces. Entón, o 15 de junio, nunha actuación en Santiago, onde estaban tamén Esquíos tocando, pois toquei este tema e dicillo a ele. Eso foi o día 15. E o 23, pois, deixo cruz. Bueno, foi unha promesa, pois, que estuvo sempre unha lembranza para ele en todos os sitios onde estuvera, pois, iba a ver o primeiro tema. Por grandísimo amigo, gran compañero. Soñei mil cristales rotos pola sombra cobarde desa noite perdida, desa noite perdida. Camiño nas follas secas, o silencio escóndese e sintóme voar no esquecemento. Sinto enroscado nos pés mil serpes dormidas, masticando a miña vida, masticando a miña vida. Son aventura perdida que logo da vida nace na lembranza e co vento fuxeu, e co vento fuxeu. Son un esmoleiro errante sin rumbo nin destino no teu mesmo camiño, viaxando no teu mesmo camiño. Soñei mil cristales rotos desta noite cobarde que ante o sol se esconde